Para nós hoxe foi un placer convivir con Miguel Castro na marimba. Tamén foi outro placer convivir con Germán Díaz na zanfona. E como non, con Sergio Cobos, danza, voz e maca, danza e percusión.
sosegada. Relación entre os que viven xuntos e en calma. Dende Betanzos, convivencias sosegadas. Convivir, convivencias. Parlamento de Galicia.